Algunha vez pensaches que o lugar onde naceches condicionaría a túa vida? Crees que existen diferenzas? Cales? Importan a cor da túa pel, a túa relixión, o teu xénero? Manuel e Aixa non lo contan. No meu país, a xente ten unha esperanza de vida ata os 83 ou 84 anos. No meu país, a esperanza de vida é apenas hasta os 70 anos. Almorzo todos os días torradas, ovos fritos e bacon. No meu país hai moita malnutrición e moi importante o pan que suministran as ONGs. Eu vou ao médico 3 veces de revisión ao ano. Eu vou ao médico cando se atopa algunha ONG pola zoa. Eu vou ao colexio, pero non me gusta. A min gustaríame ter ido ao colexio para ter unha boa educación. Eu comecei a traballar aos 25 anos. Eu comecei a traballar aos 14 anos nunha fábrica na que nos pagaban moi pouco. O meu maior desexo sería ter un Ferrari e gañar a lotería. O meu maior desexo sería ter sorte, dignidade, unha vida con saúde e poder haber estudado psicoloxía. Acabas de demostrar que existen múltiples diferenzas e, efectivamente, o lugar onde naces condiciona a túa vida. Fixamos este pequeno corto para concienciar as persoas de que existen as desigualdades. O lugar onde naces, o xénero, etc., non ten que condicionar a túa vida.